Valde. Ben, esta proposición non de lei en absoluto modifica a responsabilidade que ten que ter a Administración sobre esos procedimentos de inspección e unidades técnicas a labor das unidades técnicas, que son os responsables iniciales e absolutos de todo ese sistema. O que se trata é de que, sencillamente, se poña en riba da mesa, a través de unha modificación do propio calendario escolar, a necesidade de que se faga actividades vinculadas a esas cuestións, que non sustituyen absolutamente a ninguna. Por suposto que o risco cero non existe. Eu non que me quería centrar no lamentable caso de Ourense, porque, como decía, ese está baixo investigación, pero debemos de aprender do que pasou. É dicir, aquí o que se plantexa é, digamos, extraer consecuencias da situación que pasou. E as consecuencias é que é necesario que implicar, desde o noso punto de vista, a comunidade educativa dun centro, e sobre todo tamén ao alumnado, das situacións de risco dentro das propias infraestructuras que se establecen. E, por lo tanto, o único que se trata aquí é de que, precisamente, utilizar, nin sobrecargar o traballo dos profesores, pero sí que utilizar o sistema educativo para que se establezcan mecanismos de colaboración, de educación e de sensibilización dos propio alumnado sobre a situación das infraestructuras. É así de sinxelo. Para que? Para intentar detectar o antes posible situacións de risco que non teñen que ver ni con situacións de incendios, de protocolos de actuacións en casos extremos. Non. Supón simple e llanamente detectar si hai un momento, como decía a representante do BNG, un muro que se move ou unha situación que pode ser potencialmente peligrosa. É simplemente que o propio mecanismo establezca protocolos donde a comunidade educativa teña que, unha vez ao ano, facer, digamos, unha revisión de que eso tamén é necesario. Igual que se fan outras cuestións, é que, e, por suposto, esta modificación o que supone é o compromiso da Administración de que en aqueles casos que tendrán que ser revisados polas propias unidades técnicas, que sexa un peligro medio ou alto, teñen que actuar inmediatamente. Por lo tanto, non se pide que os alumnos e o profesorado faga un dictamen de cal é o risco. Non. Se trata de que alerten de que existe ese risco. E, a continuación, a partir dese informe que aparezca no Consello Escolar ou en calquer momento, porque eso non significa que solamente se poda facer no momento do Consello Escolar. Si en unha actividade ou un momento determinado se detecta, pois se tendrá que actuar. E no momento que está eso na memoria, a Administración ten a obriga de facer a valoración desa situación, a valoración dese risco e tomar as medidas correctoras. Eso, en absoluto, rebaixa a responsabilidade que ten que ter a propia Administración, que, como decía antes, é a responsable última. O que se trata, simplemente, é de garantizar que non volva a pasar o que pasou en Ourense. Non estamos analizando esa situación, senón aprendendo desa situación. A Consellería faría ben en intentar tomar medidas, porque despois, na situación en que pasa, pois, lamentablemente, nos temos que tirar da cabeza cando xa a situación sea irreversible. Por tanto, aquí o que se trata é de ter mecanismos dentro da propia comunidade para que, simplemente, de unha forma rutinaria, se establezcan esta relación e esta preocupación por esa situación. Despois, a Administración educativa ten que ser a que teña a responsabilidade de poñer, solución a esas situacións. Moitas gracias. Gracias, señora Valde. Como todos sabemos, a 2-2 foi